Bueno, primeiro que quería facer é que a cuestión da territorialidade non é unha cuestión de senso de pertenza ou algo así, son estrategias políticas que teñen todos os grupos respecto ao territorio e, inevitablemente, son componentes necesarios de todas as relacións de poder. O certo é que a territorialidade non foi idéntica no transcurso da historia humana e que temos que interpretar a territorialidade que é construída socialmente, a actual, penso que a partir do período de construción dos estados que se queren nacións, despois de Westfalia, o estado absolutista, neste sentido, é un punto clarísimo, non? É o tipo de comunidade política que se vai generalizar no mundo a partir do século XVIII. En xeral, parte da presunción, este intento de construir que todo Estado corresponde unha nación. E, na realidade, isto é prácticamente un oxímoron. Non hai apenas fora de Islandia ou de alguna destes estados que coincidan estrictamente con nacións. Pero, bueno, o importante da territorialidade do Estado-nación moderno penso que son tres características. Primeiro, que presentase como un espazo vaciable. A idea toda a estrategia do Estado-nación é que sexa homoxéneo. Iso é unha clave. Segundo, que é administrado non polo rei, sino pola burocracia, por todo o aparello administrativo. E terceiro, que en boa medida escurece as fontes do poder social. Escurece outro dos conflictos importantes das sociedades modernas, sociedades capitalistas, que son os conflictos de clase. E, ás veces, están misturados os dois. O que pasa é que a España daquela época non ten nada que ver na súa estrutura territorial con a que vai vir despois. E o que non existe acordo é sobre se é ou non unha nación. Son as tres narrativas principais, como saben ben todos, monista, conservadora tradicionalista, que España é unha nación, polo menos desde a Hispania romana, etc., etc. A pluralista, esa idea de que España é unha nación plural, unha nación de nacións, que é basicamente a versión liberal e socialdemócrata. A cuestión é o que poderíamos chamar a negacionista, é dicir, que non hai nación española, que hai varias nacións, Cataluña, País Vasco, Galicia e tamén Castela. Un punto de partida importante, os impulsos á homoxeneización do territorio do Estado. Eu creo que hai que recordar tres. As reformas borbónicas, logo da Guerra de Sucesión, que intentaron unificar aquela fragmentación da España anterior ao século XVIII. O segundo é a creación das provincias no século XIX, que desenvolveu un Estado centralista unitario seguindo o modelo francés. Ese é o segundo punto. E o terceiro, é máis obvio, fai 35 anos, cando empezou esta historia, era a ditadura do General Franco, que desenvolveu un Estado autoritario extremadamente centralizado. A división territorial provincial de Xavier de Burgos, que é un punto clave de homoxenización. Que é o que pretendía solucionar a autonomía en España? Vou falar sobre a autonomía. Penso que habría que falar en varias escalas. A escala de Galiza, a escala do Estado, a escala
de Europa e incluso a escala do mundo. Pero voume centrar na escala do Estado por unha razón, porque a autonomía non foi unha decisión exclusiva tomada en Galicia, obviamente, sino que foi unha decisión que se tomou no conxunto do Estado. E isto é clave. O Estado das autonomías, como o coñecemos na actualidade, non é tomado nas diferentes partes, sino que é tomado no conxunto. Bom, entón, hai dous conxuntos de problemas diferentes que pretende solucionar a autonomía. Por un lado, os problemas burocráticos asociados a un Estado centralista. A historia da lentitude dos procesos administrativos, a lonxanía da administración do cidadán, que, bueno, algún dos anteriores conferenciantes xa falaron. E iso, a solución para ese tipo de problemas é a descentralización. E logo está outro conxunto de problemas que non ten que ver co anterior, que a cuestión da dominación cultural e política e, obviamente, económica dunha parte do Estado sobre as outras. Son unha lingua oficial, represión das diferenzas, toma de decisións sobre as estructuras productivas, etc. E iso, a solución ou debería ser o recoñecemento da diversidade. E como se abordou a solución no país? Se abordou non con varios procesos para tentar de solucionar eses dous conxuntos de problemas, sino solo con un. A Constitución recoñecía o dereito á autonomía, pero non obrigaba a que todas as rexións fosen autónomas. Ese é un punto que moitas veces olvídase. No proceso da discusión da Constitución, non todos os territorios do Estado reclamaban Estatuto de Autonomía. O Estatuto de Autonomía reclamábase fundamentalmente no que logo se chamou as nacionalidades históricas. Cataluña, País Vasco, Galicia, e tamén, en algunha medida, foi despois en Andalucía e por outras razóns en Canarias. Obviamente en Madrid ou en Castela a reclamación dun Estatuto de Autonomía non era... Claro, hai un exemplo claro. Segovia, cando estase a construir o Estatuto de Autonomía de Castilla e León, non quería pertenecer a ningunha comunidade. O caso de León tamén é interesante, pero o que pasa é que os leoneses non querían ser da comunidade de Castilla e León. Pero Segovia que non quería participar en ningún estatuto, entón o Estado único que fixo é dicir, bueno, pois estás, queras ou non queras. O cual é significativo, quere decir que desde o punto de vista do Estado a clave era non que se dotaran de autonomía aqueles que querían, sino que para solucionar o problema da centralización descentralizábase toda a administración. A provincia era un instrumento do Estado centralista. Non hai outra cousa. Respondía a ese interés, respondía a que o gobernador transmitía as ordes do Estado central e non había máis. Entón, bom, que se construya o novo sistema, o Estado das autonomías que rematou por chamarse, sobre esa base, pois tamén é un problema. Claro, persisten uns problemas de integración que están relacionados sistemáticamente co recoñecemento da diversidade.
non hai... Bon, hai problemas con... Alba creo que foi moi clara aínda con temas de descentralización, hai desaxustes importantes e o intento de recentralización é tamén importante, pero penso que o máis importantes son os problemas que teñen que ver co recoñecemento da diversidade. A cuestión dos novos acordos fiscais que son desexados por algunhas comunidades autónomas, o recoñecemento da diversidade lingüística en todo o Estado e nas institucións europeas, non só na comunidade estritamente. En definitiva, o desexo de os nacionalistas vascos, cataláns, galegos, de ter unha relación propia, diferente, coas outras rexións e con Europa e con o mundo. En 1984 pode darse por pechado o deseño do actual Estado das Autonomías, entón a serie que comece, entón está ben. Eu distingo, logo vemos na gráfica, pero distingo tres fases claras. Unha de 1984 ata 2008, é importante a data, o presidente da Fundación falaba da crise na presentación. Eu creo que a crise remove todo. É unha crise de tal calado, de tal importancia, que vai remover unha construción que, con os seus problemas, iba pa diante. Entonces, desa primeira fase, do 2008, o que hai é un afianzamento do discurso autonomista, que se converte en hexemónico en todo o Estado. Logo vemos o que ocorre en Galiza, en Cataluña, no País Vasco, que son diferentes historias en cada unha delas. Hai unha persistencia do discurso de que hai que aumentar a autonomía, a idea de avanzar hacia un federalismo ou polo menos ter máis competencias autonómica, é un declive claro de todo o discurso centralista. A segunda fase, marcada, xa digo, por la crisis, que entre o 2008 e o 2012. É moi curioso porque hai unha mudanza en torno ao 2012 na opinión pública. Unha mudanza que coincide con moitos feitos que ocorren na nosa sociedade fai 2 anos. Eu diría que esta é unha fase de sorpresa e de un mirar atrás. É un relativo declive do discurso autonomista, aínda que se manteña hexemónico, é un relativo incremento dun discurso centralista. E toda esta idea de as autonomías o único que fan é aumentar a burocracia do Estado. En Madrid escoitase continuamente. O que hai que facer é eliminar esa administración. A Alba creo que marcou claramente que o problema non é os burócratas das administracións autonómicas, senón os da administración central que, aínda que non teñen competencias, siguen a existir. Pero, bueno, o que se presenta é como un problema de que creouse unha administración que non sirve para nada. E que é o que pasa na terceira fase, 2012-2014? Estabilización dos discursos con un lixero auxe do discurso independentista. O que pasa que con marcadas, como veremos, con marcadas diferencias nos diferentes territorios do Estado. En Galiza parecese bastante a tendencia no resto do Estado. O discurso autonomista é claramente hexemónico e o discurso de maior autonomía e independentista redúcense no período estudiado e, ademais, é relativamente moi baixo. Como no resto do Estado, a maioría
da poboación, o que quere un Estado con comunidades autónomas como na actualidade. Cataluña. Cataluña aquí é a cuestión clara, é o territorio do Estado con un comportamento máis diferente ao resto nesta cuestión. Desde 2001 o discurso autonomista non é mayoritario e fíjense que o 2001 non é unha cuestión de agora, non é unha cuestión, Alba creo que o mencionaba, era unha estrategia, o resultado, polo menos dunha estrategia de longo tempo. Ten relación a opinión sobre a organización territorial coa identidade nacional? Pois claro, obviamente sí, non? Que o que ocorre? A nivel do Estado, limáronse as identificacións nos extremos do abanico de opcións. Aquela resposta, séntome únicamente o español ou o galego, o que se impoñe é o que se coñece como unha identidade dual, tan español como o que ocorre en Galicia. É unha mostra desta tendencia e a conclusión é que a hexemonía do discurso autonomista vai da man do afianzamento de unha identidade dual. Fíxense que en 1984 de un 48-50% que se sinten tan españois como galegos, agora en 2012 chega a máis de un 75%. As dúas cousas van da man. A proposta federal, por exemplo, a da socialdemocracia, algúns dos novos movimentos ou partidos que emerxen fai pouco tempo. Para mí é posible que fora unha resposta fai 10 anos, pero é cuestionable se o é agora. O discurso independentista, a realidade é que só ten base social importante en Cataluña. Fora de Cataluña, nin no País Vasco, nin en Galiza, a opinión pública o apoia. Penso que o que hai que ter é imaginación. Alba mencionou en Bélxica que é unha confederación de facto, non é xurídicamente unha confederación, aunque ainda que está moi presto, pero de facto penso que explorar esa solución, a idea de que haya unha representación plena das diferentes nacións nas relaciones exteriores, que a soberanía, que non ten por que ser necesariamente, a recuperación da soberanía non ten por que coincidir necesariamente con a independencia. Isto xa sei que é moi debatible e problemático, pero nunha confederación as partes teñen soberanía. E a confederación pode ser unha solución posibilista no actual estado de cousas. Podedes resumir que fixo distinto o autogoberno galego do autogoberno vasco ou catalán, onde tamén, cando a Constitución tamén recoñeceu como nacionalidades e deu un estatuto de autonomía máis ou menos semellante, que foi o que neste proceso de autogoberno, cal foi a diferencia? Podes dar unha opinión breve, nunha frase, nunha oración? Unha ou tres. Eu creo que xa comentei, eu creo que no caso, Euskadi ainda tiña máis fácil no sentido de ter tamén capacidade arrecadadora, pois dalle, e de feito se ve no proceso na actualidade. Dicir que eu creo que a ralentización da demanda nacional de Euskadi ten que ver, porque no fondo co marco competencial aproveitado ao máximo, máis o marco tributario que teñen, xa teñen moita cousa avanzada. Agora, no caso de Cataluña, eu creo que a diferencia connosco é que eles aproveitaron a tope e utilizaron incluso a conflictividade nos momentos de recentralización para seguir avanzando no que é o proceso de construción da vontade de autogoberno na sociedade. E por que Cataluña e o País Vasco fixeron e Galiza non? Pois porque non gobernou nunca unha forza nacionalista aquí, e ali sí. Eso é evidente. Pois, penso que o problema é que as élites, as inteligencias
as inteligencias de cada un destes territorios, de cada un destas nacións, foron diferentes o posicionamento con respecto á cuestión nacional. No País Vasco e en Cataluña claramente foron nacionalistas e en Galiza pois máis ben apoiaron os partidos da dereita que foron os que gobernaron.